Ola, son Rafa, de terceiro B, e hoxe vou vos ensinar a confeccionar unha máscara de tea con máquina de coser. Primeiro paso, o máis doado de todos. Medimos un cadrado de tea de 20 por 20 centímetros. Marcámolo co xiz e escuadrámolo ben. Unha vez marcado, recortámolo co cúter ou ca tixeira. Lembrade, se usades o cúter, poñer unha base de corte para non dañar a superficie. Se o cúter non corta todo o cadrado, o que queda podémolo repasar ca tixeira. Agora que tenemos o noso cadrado de tea, facémoslle tres pliegues duns 3 cm, suxeitándoos cos alfinetes. Como esta tea é moi tupida, cóstame clavar os alfinetes. Tennos que quedar un rectángulo de 11 cm máis ou menos. O seguinte é un pouco máis complexo. O enhebrado da máquina e o cosido da máscara. Fixádevos en facer ben o enhebrado para que non xurdan problemas durante o cosido. Unha vez enhebrada ben a máquina, comezamos cosendo as gomas. As gomas cósense cunha puntada recta e rematando ben nos extremos. Como o anaco de tea é pequeno e facerlle o dobladillo faise un pouco complicado, ímolo a coser cunha puntada de rematado. Hai que ter cuidado onde estean as gomas, para que non se atore. Podémonos axudar cunha pequena tixeira para empuxar a tela e que non teñamos os problemas ao coser por enriba das gomas. Cando estea todo cosido, retiramos os alfinetes e cortamos os fíos e a tea sobrantes e xa teríamos a nosa máscara artesanal lista.